Presentamos o segundo festival zonal de bandas de música. Para tui sempre unha honra que a Diputación conte con nós para ter estes espectáculos, sobre todo pensando pois nas bandas de música, que sempre atrae a moitísima xente. Pensar que hai 500 músicos este sábado con 8 bandas participando. Están dentro da nosa, non están dentro da nosa axenda cultural, como dixen antes, porque ven a través da Diputación. Vai ser desde as 4 da tarde ata máis ou menos as 9 da noite estes concertos. Se celebrará no Teatro Municipal. Bueno, despois un pouco Ana xa nos vai explicar un pouquiño máis o que é este Festival Zonal de Bandas de Música. Animar aos cidadáns de Tui que nos veñan a visitar, que veñan ao teatro a ver estas bandas, e tamén un pouquiño ver que o acceso de as butacas vai ser de balde, non se vai cobrar nada por vir a este espectáculo. Quero agradecer a presencia de Ana Isabel, que ten unha agenda complicada, pero que veña a Tui sempre un placer, sobre todo. Teño que agradecerlle porque ahora na nova etapa como deputado provincial, pois as que están ali teñen a responsabilidade de ensinarnos os que estamos aprendendo, pois gracias, aparte estamos cerquiña, que nos me están ensinando pois como se move nunha casa tan importante como é a Deputación Provincial. E sobre todo pois neste caso pois que vamos a presentar algo pois que a provincia de Pontevedra é unha provincia afortunada en bandas de música, que hai bastantes concellos, pero este certamen se fai en Tui. O Festival Zonal de Bandas de Música se fai na nosa cidade, e para o que lles fala, pois é un honor pois que o Teatro Municipal da Área Panorámica pois acolla este evento, porque estamos convencidos de que calquera outra cidade ou vila pois estaría encantada de acoller este evento. A repercusión e a experiencia de outros eventos que a propia Diputación Provincial de Pontevedra organiza na cidade de Tui, pois a experiencia é moi boa. Entón, hai que decir que hai xente que incluso está desde primeira hora da tarde ata a última, que hai que ter valor tamén e amor á música, e sobre todo porque hai xente que disfruta das bandas. Que é importante pois que bandas como a de Chapela, de Rubiós, de Mondariz, de Goián, de Torroso, de Salvaterra, de Salceda e de Vincios, e sobre todo pois que hai un amplio e variado programa de actuacións, e sobre todo pois que Tui siga sendo un referente. Acabamos de enseñar o edificio enteiro a deputada provincial, responsable de cultura, porque a veces é importante pois tamén que sepan, pois sobre todo ofertarnos como Concello de Tui estas magníficas instalacións para todo tipo de actividades que a propia Diputación pode organizar, tanto pois con referencia a Portugal, porque estamos convencidos de que o propio presidente da Diputación, Rafael Louzán, ten moito interés pois cruzar outro lado do río, pois temas como Unimiño, que tamén son o representante da Diputación Provincial, e sobre todo Ana, pois que está o Concello de Tui, a área de cultura, a vosa inteira disposición. E en Tui hoxe facendo a presentación deste festival, non é a primeira vez que colaboramos co Concello de Tui en actividades, e dende logo non será a última, porque en Tui é unha cidade que sempre tivo moitísima actividade cultural, que destacou sempre por a súa actividade, polo seu apoio á cultura, e nos queremos estar aí fomentando ese apoio e axudando na medida do posible. Ademais, como ben contaba o seu alcalde, teñen unhas instalacións, ou tendes unhas instalacións magníficas que poden acoller non só con moito honor a este festival zonal de bandas, senón outro tipo de actividades que estou segura se desenrolarán ao longo dos próximos meses. Hoxe queríamos eso, presentar aquí o Festival Zonal de Bandas, o segundo Festival Zonal de Bandas, que repartimos pola provincia de Pontevedra. O primeiro tivo lugar xa esta fin de semana, este sábado, en Valga, onde participaron as bandas da zona norte e Salnés. Este fin de semana acollerá aquí o Teatro Municipal de Tui a segunda edición, cas bandas de O Entorno. Habrá unha terceira que se desenrole na comarca do Deza, que tamén é unha comarca
con moitas gran número de bandas, e por último a zona de Vigo, que tamén ten a súa importancia en cuanto a bandas de música. Dende logo, esta provincia, o facer este ciclo ou este festival non é casualidade, non é porque sí, senón que temos un colectivo das bandas de música que é o segundo colectivo máis importante de España, despois de Valencia, que ten unha gran tradición musical de bandas de música. Pontevedra é a segunda provincia con máis bandas de música. Eso non é así por casualidade, senón que a nosa música, a nosa cultura, sempre estivo moi presente nas bandas, e hai concellos, é moi raro un concello que non teña polo menos unha banda de música, e hai outros que teñen máis incluso. Así que o noso apoio á música, á cultura en xeral, e por suposto ás bandas de música, que, como ben decíamos antes, son bandas que, de colectivos moi, moi amplios aos que queremos seguir axudando. Neste segundo festival que temos e que vamos a desenrolar aquí en Tui a partir das 4 da tarde do sábado, teremos a actuación de 8 bandas de música. Na sección terceira actuará a banda de música de Chapela, a banda de música popular de Rubiós e a banda de música cultural de Mondariz. Na sección segunda, agrupación musical de Goián, a banda de música xuvenil de Torroso e a banda de música de Salvaterra de Miño. E a sección primeira estará composta pola banda de música cultural de Salceda de Caselas e agrupación musical de Vincios. En todos os festivais van a actuar un máximo de 8 bandas, porque, como ben decía o alcalde, empeza ás 4 da tarde, rematará pois sobre as 8 ou 9 da noite, porque normalmente cada banda ten un máximo de minutos de actuación, que son entre 10 e 15 minutos, para as dúas pezas en total. Son dúas pezas obligadas, que son en realidad de libre elección, pero a primeira ten que ser sobre temática galega e a segunda sobre calquer temática. Xa están nos folletos que podedes consultar tanto as bandas de música como as pezas que van a interpretar cada unha das bandas. O que fixemos, a igual que nos outros concellos ou zonas onde se vai a desenrolar estos festivais, é un sorteo entre todas as bandas que se presentaron aos festivais, sobre todo aquelas, tendo en conta aquelas que na primeira edición non quedarán seleccionadas. Nas seguintes edicións que seguiremos a desenrolar en diferentes actividades para as bandas, pois aquelas que quedaron fora ou que non saliron no concurso, pois terán opcións sobre aquelas que xa tiveron unha actuación. Así que esperamos que todos os habitantes de Tui, comarca, arredores, incluso Portugal, que está aí ao lado, se acerquen este sábado a partir das 4 da tarde, porque, dende logo, o espectáculo musical está garantizado. As nosas bandas son dunha calidade moi, moi boa, como demostran en diferentes certames aos que acuden non só galegos, sino nacionais de España, en Valencia, algunhas delas estiveron ali fai pouco, ou incluso fora de España, en Holanda, onde unha banda da nosa provincia quedou tamén entre os primeiros postos. Así que esperamos que disfruten deste espectáculo, velos en siguientes edicións, por suposto.